Bo día, grazas, presidente. Bo día. Eu, se me permite unha cuestión de orden previamente, en Galiza dispoñemos dunha facultade de traducción e interpretación. Pregolle á mesa desa comisión ou á mesa do Parlamento que teña constancia da existencia desa facultade de traducción e interpretación que forma a moi bons profesionales de interpretación e seguramente para os comparecentes nesta comisión que non dominen a lingua galega tería facilitado moito o traballo. Creo que se teña en consideración porque valoramos a boa vontade do profesor Vilariño para a comprensión da nosa lingua, pero en todo caso sería función da presidencia deste Parlamento garantizar que poderamos ter unha comprensión oral perfecta en lingua galega e en este caso en lingua castelá por parte do intervinte. Sin máis, moitísimas grazas ao profesor Vilariño por a súa presenza nesta comisión e tamén agradecerlle dende o Bloque Nacionalista Galego pois a exposición tan detallada que fixo no breve tempo, no breve espazo do que dispuso. Nos consideramos, dende a nosa posición política, que efectivamente vivimos unha especie casi de éxtase da entrada do privado nos intereses públicos e, en ese sentido, entendemos e analizamos a omnipresencia que vivimos das finanzas no ámbito da economía. Nos temos tres temas que hoxe gustaríanos coñecer a súa opinión dentro do marco xeral da exposición que fixo falando destas tres fases. A primeira, xenéricamente, gustaríanos saber se vostede entende que existe unha decisión política tanto a nivel europeo como concretamente tamén no Estado español por exercer unha legislación ou poñer en marcha unha legislación para acabar coas caixas de aforro. Caixas de aforro con unha natureza social vencelladas a territorios concretos e como caixas, digamos, con motores económicos máis cercanos a unha economía de produción, digamos, en termos un pouco igual excesivamente clásicos, que unha economía especulativa. Dende o momento que vostede tamén se fixo referencia a que se salta ese facer das caixas tradicionais e entran en esa burbulla inmobiliaria e da especulación, efectivamente, aí as caixas están iniciando un camiño que despois a legislación que se fai para a ZOC o que vai a facer, efectivamente, dende o noso punto de vista, sería que esas caixas teñan os seus días contados. Gustaríanos moito coñecer a súa opinión a respecto de se cree que existía un plan trazado para que a banca privada tivera acceso aos aforros que residían nesas caixas públicas, en concreto, nesas caixas, de carácter social, en concreto, as que nos traen a debate e a estudio e a investigación nesta comisión Caixa Nova e Caixa Galiza. Se efectivamente vostede considera ou cree que todos os sucesivos cambios legislativos que aconteceron, fundamentalmente a nos teríamos interese que se refería aos cambios legislativos no que denomina fase 3, que para nos sentencian xa a morte das antigas caixas galegas e a caixa que sae da fusión, se esos cambios legislativos impediron a viabilidade da caixa fusionada galega. Porque nos estamos analizando unha documentación que, como xa se dixo as persoas que interviron portavoces dos grupos parlamentarios, nos consideramos que non debe ser de carácter reservado, pero en análise desa documentación faise referencia non á viabilidade dunha fusión que despois existen uns cambios normativos mentras se está levando ese proceso adiante que impiden nos, dende o Bloque Nacionalista Galego, no seu momento, en termos parlamentarios, en termos políticos, non avalamos esa fusión porque si considerábamos que non se estaban realizando uns cambios que impedirían a súa viabilidade futura. Nos entendemos que vostede, como bo coñecedor e experto, a súa opinión a respecto dese cambio legislativo sería moi importante. Do mesmo xeito que para nós sería importante se vostede considera que tería sido posible en ese proceso de cambio normativo que as administracións ou os gobernos, en concreto o goberno galego, asumira a posibilidade de transformar o nacemento da fusión das caixas nunha entidade pública, nunha banca pública. Se iso tería sido unha opción viable e razonable que, ademais,
no caso de Galiza, pues seguirá manténdose como un motor económico, porque a desaparición dunha entidade financiera para este grupo parlamentar consideramos que realmente pues, nos sitúa nunha situación económica moi delicada e con unha dificultade maior que outros territorios, tamén nacionalidades históricas do Estado, para poder encetar unha suposta saída da crise económica e tamén da crise financiera. Nun segundo orden de cuestións, quixéramos que valorara, vostede xa falou a respecto das malas prácticas, falou a respecto da xestión do risco, se efectivamente considera que o que vivimos foi unha mala xestión por parte dos directivos das caixas galegas previo ao estalido da burbulla inmobiliaria. No mesmo tempo que vostede denomina fase 2, se existe aí unha mala xestión destes altos directivos e, efectivamente, por lo tanto, si deben asumir responsabilidades en tanto que mala gobernanza de unhas entidades de carácter social. Para nós, ademais, sorprendeunos, e así consta nos diarios de sesións desta Cámara moito, a vontade que se tivo por parte de organizacións políticas, non dende logo da nosa, para que as persoas que teñan o timón do barco das caixas durante a fase previa á fusión tiveran tanto interese en manterse na fase posterior. Dende logo que nos, e así claramente o fixemos constar, non considerábamos que deberan ser eles os que fixeran o que transitaran polo tempo da fusión. Gustaríanos, sinceramente, que nos dera a súa opinión a respecto de esas malas praxes dos altos directivos, da súa vontade por parte destos directivos de manterse nos seus postos cando xa existían sinais máis que claras de alarma, e, sobre todo, tamén, se vostede considera que, por unha banda, legalmente admisible as indemnizacións que estes altos directivos cobran por esas malas praxes e por esa xestión, e unha segunda pregunta, se é moralmente admitible esas indemnizacións destes altos directivos nunha situación provocada en gran parte por eles. Por iso gustaríanos coñecer a súa opinión ao respecto. Do mesmo xeito que vostede xa salientou na última parte da súa intervención como fallaron os mecanismos de control. Nos creemos que é realmente preocupante que os mecanismos de control que teñan o deber de supervisar, pois, efectivamente, estas entidades tiveran fallos importantes. Máxime cando os deputados e deputadas que configuramos esta Cámara non temos acceso a esa documentación, porque o propio Banco de España negounos esa documentación. Como eu que falo neste momento, como representante da cidadanía galega, sinto que se está furtando unha documentación que legitimamente tería dereito a poder analizar e non solamente a poder ler a través da prensa. Considero que é un fallo democrático moi importante e, efectivamente, máxime cando que estamos poñendo en cuestión, pois, si unha institución como é o Banco de España realmente tivo todos os mecanismos necesarios alerta para, vostede falaba en termos médicos, pero efectivamente para previr unha situación e non solamente para dar despois actas de defunción ou de enfermedade. Por lo tanto, gustaríanos que afondara un pouco máis se vostede é coñecedor a respecto, en concreto, das caixas galegas, se os mecanismos de control fallaron. Do mesmo tempo que gustaríamos coñecer a súa opinión a respecto dunha práctica que fixeron estas entidades, en concreto as entidades galegas, que tivo unha repercusión directa nas persoas usuarias, naquelas persoas que confiaron durante toda a súa vida no que se denominaban as caixas amigas, aquí como denominábamos en Galiza, as caixas de toda a vida, os clientes de toda a vida, e viron como estas caixas, entendemos que como unha mala práctica da xestión dos altos directivos, deciden comercializar produtos non pensados
para forradores e aforradoras, non pensados para persoas que levaban toda a súa vida traballando e que simplemente buscaban ter os seus cartos a seguro e atopar unhos intereses e se lles comercializaron produtos non pensados, dende logo, dende o ámbito das finanzas para os aforradores, senón para acrecentar esa economía de casino así denominada que busca comercializar este tipo de produtos. Vostede, como se entende, estamos falando de as participacións preferentes e subordinadas. Isto causa un problema importante en Galiza, na cidadanía, a día de hoxe non resolto para nada. Nos cremos e queremos saber a súa opinión, que hai unha decisión política detrás da súa comercialización, hai unha responsabilidade política e unha responsabilidade xestora. Se efectivamente, como analiza vostede dentro de o mapa que nos expuso, como analiza esa comercialización e tamén, dende a súa óptica, cal tería que ter sido a solución que recibiran esas persoas afectadas que foron enganadas polos xestores das caixas. Por ir concluindo, tamén hai un tema que para nós é importante, a valoración que realiza vostede, o coñecemento que ten vostede o ámbito do funcionamento do Fondo de Reestruturación Bancaria. Nos entendemos dende o grupo parlamentario que houbo, dende logo, unha invasión de competencias, que se vulnerou, en este caso, as competencias propias da Comunidade Autónoma de Galiza por un interés de recentralizar o capital financiero e por un interés de non soamente acabar coas caixas como entidades sociais, sino tamén un interese de centralizar o poder financiero en outros ámbitos do territorio do Estado español, que deixa orfa a esta terra de posibilidades financieras propias. Gustaríanos tamén que coñecemento ten desta situación, se comparten de algún xeito a nosa valoración e se efectivamente, ademais, os cambios tan rápidos e acelerados que se deron na legislación a respecto do FROP, nos entendemos que pode asumir esta hipótese coa cal estamos traballando. Nada máis, moitas grazas, reitero, por a súa presenza.